هاشتاج وشير، سلم دياتك سلم. سجل إني Porque este alto fogo non libera ao povo palestino, non ceiga aos presos injustamente detidos, torturados e masacrados nas cárceres israelitas, pero tampouco non cesa aos asesinatos á poboación palestina en Gaza, como vimos estas últimas horas. Pois hoxe convocamos estes paros e xornada de loita para reclamar o fin do xenocidio e da ocupación ilegal de Palestina e para proclamar o dereito de autodeterminación do Xordán ao Mediterráneo, garantindo o dereito ao retorno de todas as persoas refuxiadas. Temos que impedir que a propaganda deste cese ao fogo signifique unha cobertura para que Israel continúe a roubar terras, desplazar a poboación palestina, aplicar estructuras sociais de apartheid e seguir executando accións xenocidias contra o povo palestino. A nós non nos van desmobilizar, por moito que a Xunta de Galiza teña decretado uns servizos mínimos que confirman a inhumanidade do Partido Popular co seu presidente á cabeza, o señor Rueda. Levamos 2 anos movilizándonos en Galiza de forma permanente e continuada, promovendo convocatorias en solitario con iniciativas propias, pero tamén contribuindo coa Coordinadora Galega en solidaridade con Palestina e con outros colectivos. Por iso, podemos nos enorgullecer de ser o territorio do Estado español con maior capacidade de resposta e máis movilizacións feitas nestes 2 anos. Mágoa de que até hai un mes algunhas organizacións sindicais non coñeceran da existencia do xenocidio ao povo palestino. E sexa agora cando se sumen á movilización e a promover respostas, pero que non gardan coherencia nin co seu día a día, nin co traballo de apoio ao movimento popular de solidaridade con Palestina. Compañeiros e compañeiras, que viva a loita do povo palestino! Viva! Palestina vencerá!